Arrancamos a quinta semana de debates electorais aquí en Canal Rías Baixas. Esta é a noite do Concello de Caldas. Xa temos no plato do contrastes aos candidatos do Partido Socialista, do Partido Popular e do Bloque Nacionalista Galego. De contado, Contrastes Caldas en Canal Rías Baixas. Que tal, saúdos? Moi boa noite, noite de luns que compartimos aquí en Canal Rías Baixas cos candidatos á alcaldía de Caldas de Reis. Antes de nada, lembrolles o cancelo desta noite Contrastes Caldas se queren compartir connosco a súa opinión a través das redes sociais. Agora saudamos os candidatos que se presentan á alcaldía desta localidade, o candidato á reelección polo Partido Socialista, Juan Manuel Rei, moi boa noite. Hola, boa noite. Tamén connosco o candidato do Partido Popular, Fernando Pérez, moi boa noite. Hola, boa noite. E completamos este contrastes que dedicamos ao Concello de Caldas con Manuel Fariña, candidato do BNG, tamén moi boa noite. Moi boa noite, Dani. Benvidos os tres a este contrastes que dedicamos á súa localidade, cara onde marchamos, precisamente coa nosa compañeira Alba García, na procura de máis datos. Caldas de Reis ten algo máis de 68 km². A súa poboación continúa a baixa. Nestes momentos, segundo datos do Instituto Nacional de Estatística, contabilízanse 9.678 habitantes. No 2019, o Partido Socialista mantívose como primeira forza malia perder a maioría absoluta. O PSDG quedou con 6 concelleiros, logo de ser apoiado por 2.396 veciños, un cento menos ca 4 anos antes. Pola súa banda, o PP incrementou a súa representación logo da disolución de independentes. Os populares pasaron de 4 a 5 concelleiros. Sumaron ao seu favor 2.225 papeletas. Tamén mellorou resultados o BNG. Os nacionalistas pasaron de 1 a 2 concelleiros. 915 votantes optaron por esta formación. A participación medrou 2 puntos, situándose no 70%. Deste xeito, o socialista Juan Manuel Rei mantívose a fronte do Concello 4 anos máis. E alcalde dende o ano 2006, tras a dimisión de Xosé María Tobío. Até de agora conseguiu facerse co bastón de mando en todos os comicios nos que se presentou, 2007, 2011, 2015 e 2019. Caldas levan mans do Partido Socialista dende a chegada da democracia. Neste 2023 volvese o cabeza de lista do PSOE. Tamén repiten como alcaldables Fernando Pérez polo Partido Popular e Manuel Fariña polo BNG. Pois nada, todo claro, toda a información xa en riba da mesa. Agora os candidatos toman a palabra. Comezamos polo candidato do Partido Socialista por ser a forza máis votada no 2019. Ten vostede 60 segundos aquela cámara. Ben, boas noites. Quero empezar a usar este minuto para agradecer a esta canle a oportunidade que me dá de entrar nos fogares caldenses, primeiro para darlle as gracias polo comportamento, pola diferencia que tuveron conmigo no tempo que levo en política, e tamén quero agradecer aos funcionarios municipales que xunto cos veciños fixeron o Caldas que hoxe é. A maiores quixera tamén insistir nos agradecementos para valorar moito a oportunidade que dá esta canle para as propostas que vamos facer a futuro e, sobre todo, tamén para facer un balance, porque ao final dunha legislatura, dun mandato, compre facer un balance e parte deste tempo o dedicaremos, aínda que priorizaremos, sin duda, as novas ofertas, os novos proxectos que nos teñen traballando. Moi ben, pois grazas, señor Rei. Minuto inicial para o candidato do Partido Popular, 60 segundos, aquela cámara. Bueno, boas noites. Tamén agradecer a esta canle pola oportunidade que se nos dá para poder explicarlle e evaluar cos caldenses e co público en xeral o que foron 4 anos desta legislatura para facer unha valoración axeitada e, a súa vez, poder plantexar as nosas propostas de futuro para o Caldas que queremos obter, donde queremos que este o noso pobo e que, desgraciadamente, pois estes anos estamos perdendo un camiño importante. Nós vamos a presentar propostas, vemos en parte propositiva, pero tamén queremos, evidentemente, darlle a ver aos veciños que xa o están a ver no día a día, que o noso pobo ten moitísimo marxe de millora e que está sempre con grandes proxectos faraónicos que ningún deles chega a término e, polo tanto, chega o momento de que haya un cambio axeitado e razonable, consideramos. Moi ben, grazas, señor Pérez. Imos co minuto inicial do candidato do Bloque, 60 segundos, aquela cámara.
O que acaban vostedes de ver aquí son as dúas caras dunha mesma moeda, e o Concello está como está. Pola contra, o BNG preséntase a estas eleccións con un proxecto de futuro para Caldas, centrado nas persoas e no que teñen cabida absolutamente todos os veciños e veciñas do noso Concello. Presentamos un proxecto de futuro para Caldas, para facer de Caldas un Concello no que se poida traballar e no que dé a gusto vivir. Para poñelo en marcha, acompáñame un equipo de persoas de solvencia contrastada e compromiso infinito con este proxecto e con este Concello. Ao longo do debate e da campaña electoral que comezará o venres, iremos presentando as nosas ideas e proxectos para facer de Caldas a Caldas do futuro. Co teu apoio é posible. Grazas, señor Fariña. Bueno, pois xa están as primeiras mensaxes en riba da mesa. Agora, se os parece, os señores candidatos, comezamos a falar, comezamos a debater. En este primeiro bloque temático imos falar de infraestructuras, urbanismo, dotacións de servizos públicos e atención ao rural. Comezamos co candidato do Partido Socialista e pregúntolle que balance fai neste mandato que deixamos xa ás nosas costas en materia de infraestructuras e urbanismo. Ben, o balance que fago é de que se trata dunha legislatura excepcional, realmente boa, malia o COVID e incluso valoro tamén moi positivamente o traballo que fixemos no COVID. De feito, todos os veciños nos teñen felicitado porque asumimos incluso competencias que outras administracións non foron quen e hai realmente satisfacción entre a veciñanza. Pero é que ao principio da legislatura non había unha vía verde e hoxe temos unha vía verde que como proposta pretendemos ampliar a Pontevedra e posteriormente a Vigo, que sería pois un luxo que unha vía verde unira pois todas as rías galegas. Non, nós queremos que esta proposta salga desde Caldas. Fixáronse 3 obradoiros de emprego e está a memoria do cuarto xa ultimada, gastáronse 3 millóns de euros en saneamentos, malia a dificultade, insisto, de contratar polo tempo que nos tocou vivir. Temos unhas axudas ao ARI que son impepinables, están aí, hai un montón de veciños que se satisfeitos, as escolas infantiles, as AMPAs e os clubes deportivos. Burocráticamente temos solventado todo o centro médico, está firmada a ampliación do instituto, temos o tema da variante contratada, que é desde logo un logro para o final da legislatura, e algunha outra cuestión que irei desbrozando pouco a pouco polo miúdo ao largo desta noite, pero ademais quero deixar ben claro que veño a facer tamén fincapé en que ninguén se vai apropiar do traballo do grupo de goberno. Vin nunha revista aquí do Partido Popular e fixen a xestión esta mañá, hai 4 ou 5 cousas, o Instituto Centro Médico que quero que se clarifiquen ben, igual que a parcelaria de B1000, pero tamén teño interés en dous cuestións menores para ir introducindo no debate. Esta mañá chamei a altos directivos de Fenosa e aquí aparece que o soterramento da línea. Dinme os directivos de Fenosa que o único que fixo a Xunta e o Partido Popular foi publicar no DOGA esta orden e que ademais pagaron por publicala Fenosa. Están agradecidos, e facultaronme para decilo, están agradecidos polo comportamento do Concello. E isto é tal cual. Outra das cuestións... Pois se lle parece, deixámolo aquí para seguir avanzando e tamén escoitamos agora precisamente o candidato do Partido Popular. Bueno, o que estamos a ver con esta intervención do alcalde, evidentemente que os grandes proxectos de Caldas se están movendo gracias á participación da Xunta de Galicia, pese a que se está queixando continuamente delo, porque desde a iniciativa municipal non acaba de mencionar absolutamente ninguna. Eu si quero matizar varias cousas. A primeira delas é que a variante oeste pola que levamos loitando moitísimos anos, que non nos engañen. O único que se acaba de adxudicar é un estudio técnico para ver as posibles alternativas, que costa 300.000 euros. Pese a que se fala de 45 millóns de euros, a día de hoxe o que se adxudicou son 300.000 euros. Unha vez que se acabe este traballo e que decidamos entre todos por onde ten que ir esa variante, entón é cando realmente a administración que lle toque, en este caso o Goberno Central, se ten que implicar para adxudicala e cando hai que dotar a partida orzamentaria cos 45 millóns de euros. Polo de agora, a única realidade que temos é que o centro de saúde, o terreo do centro de saúde, o Concello botou 3 anos para poder cedelo, que está en prioridade Caldas de Reis, que é o compromiso explícito da Xunta de Galicia na súa construcción. En cambio, concellos como Barro e Meis, gobernados por BNG e por Partido Socialista, que estaban en prioridade 2, xa están en fase de redacción de proxecto. Esa é a única realidade, que dende o 19 ata maio deste ano, o único que se estuvo perdendo un tempo maravilloso de unha legislatura prácticamente completa. Ese encanto o proxecto. Bueno, cando fala o alcalde, xa estamos acostumbrados, os veciños xa saben o que hai, pero cando fala o alcalde de 3 millóns en detalle en investimentos en saneamentos, evidentemente son os números da vella.
que como fai habitualmente o noso alcalde, non? Porque están contando proxectos que ainda a día de hoxe, por exemplo, un deles que se conseguiu a cofinanciación no 80% da Xunta de Galicia, que o suma nese total de 3 millóns de euros, a día de hoxe o Concello non foi quen de presentar os presupostos para que a Xunta poida iniciar a fase da adxudicación, que é Paradela 2, Paradela 3 e Reguén Gongodos. Entón, esa é a realidade, e non falemos de saneamentos, porque, bueno, vemos uns plenos últimamente movidiños, porque había uns compromisos asumidos dende o ano 2006, unha parroquia en concreto como San Clemente desde 2006, e a día de hoxe están sin facer. Bueno, pois axiña lle pregunto ao candidato do Partido Socialista por ese proxecto da variante no Concello de Caldas, un proxecto importantísimo para a mobilidade neste municipio, pero antes imos escoitar ao candidato do Bloque. É curioso que, cando falamos de infraestructuras en Caldas e facendo balance o candidato do Partido Socialista, se se ten que remontar a infraestructuras de mandatos anteriores, é que neste mandato pouco ou nada fixeron, non? De feito, en canto ao saneamento no rural, podemos dicir que é un mandato prácticamente perdido, e iso que no 2020 o BNG aprobou uns orzamentos nos que se facía unha especial fincapé no investimento en saneamentos no rural. O Partido Socialista, pola contra, decidiu incumplir ese acordo cos veciños e veciñas de Caldas, especialmente cos veciños do rural, e tamén un acordo co BNG, e, por tanto, vemos como en materia de saneamento seguimos prácticamente igual que estábamos. O saneamento de Paradela, por exemplo, do que agora se tiran os trastos Concello e Xunta, PP e PSOE, o certo é que no acordo do 2020 estaba contemplada a execución de todo o saneamento de Paradela. Empezaron a enredar e a día de hoxe estamos como estamos, non? Na igrexa, en San Clemente, en Faramentáns, e tamén na igrexa, en Sallar, estaba comprometido nese acordo o saneamento. En Soutelo, en Gundiñáns, tamén estaba comprometido o saneamento e non se fixo absolutamente nada, non? E se imos ás infraestructuras máis urbanas, penso que Caldas sigue hoxe exactamente no mesmo punto no que estaba hai 4 anos. Non se avanzou en absolutamente nada e prácticamente podemos dicir incluso que estamos incluso peor, non? Porque pola Rúa Real, por exemplo, que se acometeu unha obra que se suma neses cartos que dio o alcalde, e é unha obra que quedou como quedou, unha obra na que prácticamente non se pode camiñar por esa rúa co cheiro que quedou. E iso son cousas que hai que correxir, e que un equipo de goberno que pisase máis a rúa tería correxido. Bueno, pois precisamente, xa o dicía eu antes, non, ese anuncio do Goberno Central que se comprometía a investir uns 54 millóns de euros para a construción desa variante en Caldas, agora é a quenda do candidato á reelección. Sí, efectivamente, eu non falei de que se fora a facer a variante, sino de que estaba contratado un estudio, justamente a empresa Eptisa, pero polo doble do que dis, non por 300.000, por casi 600.000. Empezamos xa como... Pero teño que ler aquí datos do equipo técnico municipal e da Consellería, que di, con respecto do centro médico, di: coñezo os avances dos nosos técnicos e o Concello que tede realizado para localizar un terreno idóneo. En canto nos remita o escrito de ofrecemento oficial, deso axilizaremos a asignatura. E aquí se lle remite, isto é do ano 21. No final do ano 21 se lle remite justamente con todos os predicamentos, estou mirando a data, non a topo, con todos os predicamentos, e isto é trasladado dos servicios técnicos esta mañán á Xunta, e quedan pendientes. A maiores, cando se aproba, e apróbase estando ti presente, a ordenación da parcela para equipamento do sistema xeral no Pixón de Caldas, se lle remite, e quedamos á espera da firma de convenio, tal cual, confírmame todos os técnicos municipales, que o único que hai que facer é firmar o convenio, delo que discutir cos técnicos municipales. Non vai haber ningún... pero vou explicar agora, xa que non ten nada que explicar, pero usted non, pero os que non están vendo, sí, vou explicar, mire, vostede, sí, vou explicar, vostede leva de... Para nada, estou che dicindo que hai o ofrecemento da parcela e que só quedamos pendientes da firma. A única cuestión é que hai que firmar un convenio, e a partir de aí negociarase todo o demais.
municipales. Isto é o que me traslada a Secretaría Municipal de hoxe e o gabinete xurídico de hoxe. Déxeme que lle explique, hombre, mire, vamos a ver, por lo menos a usted xa sei que non lle vai a interesar, porque a usted non lle interesa nada, que arroxe luz. Vou explicar, mire, desde o 19 hasta o ano 22, usted leu unha carta do 21, desde o 19 hasta o ano 22, vostede non entregou ningún terreno á Xunta de Galicia, ningún, non foi quen, e menos de solucionar os problemas tanto de aparcamento como de accesos. O único escrito que vostede presenta dicindo que acabou o desarrollo urbanístico da parcela é de abril, que curiosamente non contradata, mire que casualidade, de abril deste ano 2023, de abril deste ano 2023, é dicir, leva un mes no Sergas, un mes entregado unha notificación de que acabou o desarrollo urbanístico da parcela, que, por certo, vostede terá que segregala, entre outras cousas, porque non todo é para os Sergas, ten que segregala, e ten que construir os accesos e habilitar aparcadoiros, que ese non contestou vostede nada. Esa é a realidade sobre o centro de saúde. Non hai outra. É dicir, é moito vostede de botar as culpas ás outras administracións, curiosamente, cando non son do seu calor, porque o Goberno Central, vostede non lle fala nada de que haya avanzado o proxecto da variante en decembro do ano pasado, por certo, unha nota de prensa filtrada antes ao PSOE que o resto dos medios. E lle quedaban 30 segundos ao candidato socialista, se quere responder ao candidato popular. Dá a sensación que vai ser unha práctica habitual, xa o ven sendo con certa normalidade, pero que eu teño aquí un envío dunha documentación que fala de o 11 do ano 21. Do ano 21. 11 do ano 21 estaban xa en condicións, medía a Secretaría, medían os servicios técnicos municipales, que desde o 11 do 21 estábase en condicións de firmar un convenio. Estos son os datos, non? Con respecto do centro médico. Supoño que non tes moito interese en comentar o que se dixen antes do soterramento da línea que atribulles aquí e que me din de Fenosa que nada de nada. Tamén pos aquí que a Xunta inaugura unhas oficinas modernas e novas nas instalacións da Oficina Agraria Comarcal, nun edificio do Concello. Vamos, inaugurou que meteu valía 4 funcionarios, pero a oficina era do Concello, feita con financiación da Diputación e inaugurada en esta legislatura. A Escola de Música é desta legislatura e a Vía Verde é desta legislatura. Queda un minutiño, candidato do PP, e logo imos co BNG, un minuto. Voulle explicar, vostede non pode mentir tan descaradamente diante das cámaras, porque máis isto queda grabado. Non, vou por partes, vamos por partes. Non se poña nervioso, vamos por partes. Usted que me di que nunca interrumpe, vamos por partes. Voulle explicar, mire, a primeiro lugar, é imposible o que usted está dicindo por un feito moi claro, e é que foi a pleno no 23 o finalización do desarrollo urbanístico da parcela. A pleno neste ano 23, acaba de dicir vostede que votamos todos no pleno a favor dese desarrollo urbanístico, no 23, por lo tanto non podía ser posible. Eso en primeiro lugar. Sobre o soterramento da línea de alta tensión, claro que fai a concesionaria, evidentemente fai a empresa que ten tal, pero a autorización e todo o papeleo faise... Podían non autorizarla. Podría ser que non autorizaran. E cal era a ventaxa? Non sei cal era a ventaxa, pero pode ocurrir... Se non ponen ningún euro, non ponen ningún euro. Pero igual, tampouco puxo usted na preparación da Oficina Agraria Comarcal na reforma e habilitación do espacio que pagou a Xunta de Galicia íntegramente. Vostede cedeu un local en obra, que tuvo que habilitarlo co cargo presuposto da Xunta de Galicia. Bueno, non é verdade. Non é verdade, para nada é verdade. Xa. Por eso vostede, cando estaba colocándose a línea de ADSL e de datos que lle facía falta a Xunta de Galicia, vostede exigía o remate das obras. Quenda do BNG. Ben, se falamos do Centro de Saúde de Caldas, a verdade é que a historia dá para unha telenovela, non? Temos aquí dúas persoas que máis que buscar solucións, levan anos e anos buscando atrancos e tirándose os trastos á cabeza para que isto non saia adiante absolutamente nunca. A comezos deste mandato, nós sentámonos co Partido Socialista e chegamos a un acordo para ubicar o Centro de Saúde nunha parcela de titularidade municipal en Santa María. E é importante recalcar que é unha parcela de titularidade municipal porque na anterior campaña electoral o Partido Socialista dicía que esa parcela xa fora ofrecida aos Sergas, que fora rexeitada, que había que mercar unha parcela e demostramos que evidentemente non había que mercar unha parcela porque había unha parcela municipal que cumplía con absolutamente todos os predicamentos que pedía os Sergas, non? A partir de aquí vivíronse situacións absolutamente kafkianas, non? Chegou un momento no que a Consellería de Sanidade anunciou na prensa, a bombo e platillo, que enviaron unha carta ao Concello de Caldas requerindolle uns terreos, requerindolle uns avances, e resulta que a resposta a esa carta fora remitida polo Concello á Xunta de Galicia, pero un ano antes de que nos pediran ese trámite, xa estaba feito, non? Entón, claro, o Partido Popular leva dende sempre intentando poñer paus nas rodas
todo o tempo co tema do centro de saúde. E os veciños o que nos demandan é un centro de saúde novo e funcional, porque o que temos neste momento pois, é escaso. E iso é tan escaso que ainda falaremos despois da atención médica no segundo bloque, pero bueno, o centro de saúde está como está. En todo caso, o Partido Socialista é certo que podía ter avanzado moito máis rápido. É certo que podía ter avanzado moito máis rápido. Dentro do BNG exixímoslle celeridade nos trámites. E, sin embargo, o alcalde foille concedendo prórrogas ao técnico encargado desto, que priorizase outros traballos, etc., que tiña moito traballo, que isto non era tan urxente. Ao final, o que vemos é que un concello veciño, como é o Concello de Barro, estando teóricamente por detrás en prioridade que Caldas, conseguiu ter un centro de saúde moitísimo antes que Caldas. E iso faise porque no BNG sabemos xestionar e facemos as cousas como hai que facelas, buscando solucións e non problemas. Bueno, recoméndolles que non se centren só nun único asunto, porque temos en riba da mesa moitas outras cuestións. Eu, por exemplo, poño para suxerir outros asuntos. Por exemplo, falábamos antes da cuestión da mobilidade, da necesidade de tomar medidas para a mellora da seguridade viaria, por exemplo, na contorna do núcleo urbano de Caldas. Tamén tiñamos en riba da mesa, xa o puxo sobre a mesa a algún dos candidatos, as cuestións relacionadas co saneamento. Non obstante, o debate dos candidatos, así que eles poden ir por onde consideren. Partido Socialista. Sí, eu en calquer caso trasladolle a documentación, si queres, que me dou esta mañá a secretaria, e xusto a que me asigna do ano 21, de 11 do 21, di que ponga a disposición da Xunta a superficie que precisen e quedamos a expensas de poder firmar un convenio cando a Consellería estime oportuno. Leva fecha do 21, si queres, pasou. Mire, ten aí o convenio, ese é o convenio do Sergas. Non teño ningún convenio. Sí, ten aí un borrador de convenio, mire, esa folla que ten della bota, esa é última, esa. Sí, ese é o borrador de convenio. Isto. Sí, lea a ver onde aparece. Pero lee, ese é o nivel de precisión que tes. No, vostede ten un borrador de convenio do Sergas no Concello. Teno, o borrador de convenio. Sí, sí que ten. Era a quenda do Partido Socialista, adiante. Vale. No tema de saneamentos. Efectivamente, no tema de saneamentos, se hubiera a posibilidade de que pasaran un corte da última intervención tú aquí, decías que ibas a poñer en riba da mesa 2 millóns de euros. Puxemos 3 millóns de euros, van gastados. E non está contemplado para nada para dela. Están gastados en carto real, en carto físico, 3 millóns de euros. Paraimas, Segade, etc. Bueno, de todos, tivo nas dúas fases, etc. E máis os que se van a incorporar agora. 3 millóns de euros. Ti decías que 2, son 3. Firmouse, efectivamente, un convenio con Bosco no que, xusto a piques a pouco de firmalo, veu o COVID e ralentizou moitas cousas. Dese convenio, o único que hai é retrasos, non inaplicación. Efectivamente, de non haber habido COVID, estaríamos en outra tesitura e usted o sabe ben. Estás aproveitando, bueno, pois pareceme razonable. En calquer caso, estamos moi por encima do 80% de saneamento feito a veciños. Hai un 80% dos veciños que o teñen feito e están, é fácil ir aos servicios técnicos e recoller todas as poblacións nas que temos servicio e valóranse. Seguiremos facendo. Con respecto do de Paradela, non hai convenio firmado, pero non hai convenio firmado a pesares de que ti decías que había feito xa un proxecto da Xunta. Non hubo nunca proxecto da Xunta. Tuvemos que facelo e hai condicionantes, que trasladarei aos veciños de Paradela, hai condicionantes impostos pola Xunta que modifican o noso convenio. Nun pleno celebrado e, máis, moi polémico, nese pleno expliqueiche que o único que ibas a facer metendo no convenio que a Xunta o saneamento de Paradela era retrasarlo. E así foi. A día de hoxe, se hubiéramos escollido tal e como poñei eu San Clemente, tendríamos San Clemente feito e Paradela en marcha. E un porcentaxe maior do que me pedía o do bloque feito. Hai unha cuestión evidente. Non hubo proxecto de saneamento nunca. Partido Popular. Vale, explícolle, mire, primeiro, pídolle, por favor, que me desglose por execución os 3 millóns de euros. Pídolle que me desglose. Sea quen vostede aí de desglosalo. Me diga 3 millóns, pam, me desgloso o saneamento e depois yo creo. Mire, primeiro, se vostede me di que xa yo dixen aquel pleno polo saneamento de Paradela de Reguengo, se vostede non quere coller o 1 millón de euros que pode poñer a Xunta nese convenio, non, colla, renuncie, se valiente, diga vostede, non quero coller, vou renunciar porque me complica, pero pode dicir, quero renunciar porque me complica a vida, quero renunciar, renuncie, sea valiente, fágao, pero de todas formas é curioso que vostede sea tan exixente, igual que nós, para o saneamento de Paradela,
cando de San Clemente da Iglesia leva moito máis tempo de retraso. E non ten que depender de ninguna administración, só depende de vostede. Esa é a realidade, non líe. Vostede o que fai, como ben digo o compañero do BNG, é non facer absolutamente ninguna xestión municipal e chegar aquí simplemente a enredar. O que enreda é vostede. Curiosamente enreda. Tampouco lle explica aos veciños de Paradela que tuvo que modificar o proxecto porque a Diputación de Pontevedra non lle deixa abrir a estrada. Tampouco mencionou. Eso non o vai mencionar, claro, porque a Diputación é a Diputación. Se fora Xunta xa estaban as pancartas ali postas. Pero que é a súa forma de actuar. Entón, con diferencia a vostede, o que lle digo, e lle dixemos durante estes 4 anos estando no papel que nos tocou estar, que na oposición, é dicirlle, sea positivo, vamos a avanzar, pero vostede non quere avanzar, vostede quere enredar, única e exclusivamente, por eso nós representamos un proxecto radicalmente distinto, nós vamos a colaborar con todas as administracións, sean do color que sean, porque temos que chamar as portas de todas elas en prol dos nosos veciños. Esa diferencia con vostede simplemente se dedica a facer política da mala política, da barata, da política de lío, en vez de facer unha política constructiva de avance. Así nos vai no pobo, así estamos parados. Só ten que velo, nada máis. O como está, os saneamentos. É que como pode falar vostede dun 80% de saneamento cando hai un estudio redactado polo Concello de Caldas de Reis que di que porcentaxe temos saneado o noso rural? Como lle pode explicar aos veciños de Casa del Drago ou a parte de Paraemas que quedou sin facer ou casi todo Godos que está sin facer? Como lle pode explicar ao veciño que está saneado? Pois seguimos avanzando, agora é a quenda do Bloque Nacionalista Galego e podemos seguir falando de saneamento, pero tamén poden propoñer outros proxectos, outras ideas que teñan en mente os distintos candidatos. O certo é que do 80% do Concello saneado foi o que dixo exactamente hai 4 anos, co cal entendemos que ou mentía antes ou minta agora. En todo caso, eu penso que os caldenses non merecen un alcalde que minta desta maneira, porque ao final o que estamos vendo é que os veciños están sin o servizo, non? Estes días está habendo incluso concentracións dos veciños de San Clemente pedindo saneamento, porque hai moitísimos anos que se comezaron a enterrar os tubos e siguen hoxe sin o servizo, non? Pode ir vostede á igrexa, ensaiar e decirlle que teñen o saneamento, que ali non o veu ninguén, non hai. Os veciños de Casal de Rique e do Fieitoso, hai 4 anos, a estas alturas, estabanse enterrando tubos. Hoxe siguen sin poder usar ese servicio porque a depuradora non funciona. Entón, levamos moitísimo atraso. Pero decía antes o moderador que non nos centrásemos só nun asunto e eu quería centrarme noutro asunto, non? Que é a seguridade viaria en Caldas de Reis. Caldas de Reis é unha vila cruzada por 2 estradas nacionais e que o BNG considera que hai un serio problema de seguridade vial nestas estradas. Xa levamos moitos anos pedindo que se limite a 30 km por hora o casco urbano de Caldas e o Partido Socialista fai caso omiso. Pero que neste mandato presentamos alegacións aos orzamentos xerais do Estado para mellorar a rúa José Salgado, para mellorar todas as estradas nacionais que cruzan o Concello de Caldas e facer destes entornos seguros para as persoas. E o Partido Socialista votou en contra destas melloras para Caldas. E iso é algo que debería de explicar por que o Partido Socialista vota en contra das melloras para Caldas. Pero nós queremos ir moito máis alá e xa nas cousas que dependen estrictamente do Concello, o que queremos facer é unha Caldas para a xente, unha Caldas na que dé gusto vivir, non? E para iso que propoñemos é unha reforma integral do Campo da Torre, que xa lle propuxemos no seu día ao Partido Socialista, se comprometeu a sí, ao final cerrou a carpeta e nunca máis se soubo do proxecto. Queremos facer no Campo da Torre unha gran praza ao pé do Camiño de Santiago na que sea punto de encontro para todos os veciños e veciñas. Queremos rematar as obras dunha vez e ampliálas á Praza da Constitución, facer da Praza da Constitución un entorno novo e un entorno que sea acolledor para as veciñas e veciños, e non ese mare magnum de coches que teñen por ali e ese abandono total que sufren nesta zona. Pois, se os parece aos candidatos, facemos de contado unha rolda rápida, se lles queda algo no tinteiro sobre todos estes asuntos, un minutiño para cada un de vostedes, por se quedou algunha cousa que aínda queiran dicir. Adiante. Ben, estamos de acordo en que hai que mellorar a seguridade vial de José Salgado e nós, en todo caso, conseguimos a cesión gratuita dunha finca en ese entorno para eliminar, sobre todo, aparcamentos. É un logro, é inmediato, sábeno os AMPAs e o Colexio Nacional e son traballos exclusivos do grupo de goberno. Hai redactado todo un proxecto agora e unha inversión de 2 millóns de euros que comprende a Capilla de San Roque, a calle San Roque, Campo da Torre, Galloso e cerrando o ciclo a Travesía das Ilgadas.
é unha redacción dun proxecto xa como proxecto e iso mellorará sin duda ese entorno e moito, non? E volvendo ao tema dos saneamentos, no último pleno, a pesar de que parece que vamos con tanto retraso, hubo a oportunidade de aportar 120.000 euros para o saneamento de Iglesia, onde a xestión a personalicei eu por a recollida de todos os datos, os permisos, etc., e que votastedes en contra. Eu non me lembro de haber votado en ninguna moción das do bloque en Caldas en contra da seguridade vial. Pode que en outras emendas do Estado. Evidentemente nos vamos a facer, queremos que tamén trasladar, porque non só vai ser análisis do desgoberno destes 4 últimos anos, queremos trasladar propostas, non? Estamos de acordo en que temos que recuperar rúas do noso casco urbán, pero para recuperar rúas do casco urbán temos tamén que dar os servicios básicos no noso rural, que desgraciadamente Caldas adolece, como vemos claramente, de moito déficit de servicio no rural. O lema do Partido Socialista no camiño da xente, pois gustaríame que recorren algún camiño dos que temos no noso rural para darse conta de como está o estado de conservación dos nosos camiños. Saneamento, que falta, que temos un problema importante. Temos que desbloquear a variante oeste, imos a traballar o primeiro día. Imos deixar enredar co centro de saúde para poñelo en marcha xa, é dicir, esperemos que o Sergas conteste esta última notificación que se lle mandou no mes de abril para que se asine o convenio en breve e o Concello faga a súa parte dos deberes. Temos que empezar coa ampliación do Instituto, que tamén ten unhas obrigas para o Concello de Caldas de Reis que ten que levar a cabo, que tampouco iniciou. Queremos construir un novo auditorio, un auditorio decente para un municipio como Caldas, e tamén que nos fai falta. Veña, pois último minuto para o Bloque Nacionalista Galego. Ben, dentro do BNG, o noso proxecto para Caldas consiste en facer unha Caldas na que se poida traballar e na que dé gusto vivir. E para que dé gusto vivir precisamos espazos para a xente, con a humanización das rúas de Laureano Salgado, a Rúa da Igrexa, a Prazuela, facer unha gran praza no Campo da Torre e outra na Rúa Constitución, non? Queremos construir un novo pabillón para poder ampliar as instalacións e poñelas a disposición dos clubs e das asociacións. Queremos convertir unha parcela que acaba de transferirse ao Concello de Caldas nun gran espazo para o motor, para os deportes de motor no entorno de San Andrés. Queremos facer uns novos campos de adestramento para o Caldas Club de Fútbol, xa que hai equipos que teñen que adestrar en situación que non son as mellores, non? E, ademais, hai algo en torno á educación que temos que mirar, que é o tema da ampliación do Instituto. É unha ampliación que en cada visita dos conselleiros foi aumentando o seu importe e que ao final non nos vai a servir para algo que é unha bella demanda da comunidade educativa, que é dotar a Caldas de ciclos de formación profesional. Bueno, pois facemos neste punto, se lle parece aos candidatos, facemos o primeiro descanso da noite, publicidade e de contado seguimos neste Contrastes Caldas. Noite de Contrastes Caldas, aquí en Canal Rías Baixas. Nesta parte do programa imos falar de economía e emprego e de outros moitos asuntos. Vou comezar pedíndolles aos candidatos unha valoración da xestión económica do goberno municipal e comezamos polo candidato popular. Bueno, eu quería simplemente facer un matiz que me quedou antes pechado, tres proxectos na parte propositiva que nos queremos levar a cabo nesta legislatura, a construción dunha piscina pública, a habilitación dun espacio nas corticeiras para que se poida practicar o deporte e facer a súa presión e a rehabilitación integral da Carballera Xardín e das dúas playas fluviales, tanto a do Malecón como a dos Choróns. En canto á economía, bueno, pois nós temos un problema importantísimo en Caldas, que é o primeiro que quero destacar, porque nos preocupa profundamente, e é que non temos un solo metro cuadrado de suelo industrial ordenado. E iso para nós é a clave. En economía, iso é o factor fundamental. Sobre a xestión municipal, só podemos decir que acabamos de pagar, pois, bueno, vaise pagar en estes días 800.000 euros dunha indemnización por un edificio na Rúa Real, por todos coñecido, e que nesta legislatura tamén pagamos outros 100.000 euros a outra empresa por outra indemnización vinculada a un camiño que levou unha controversia importante en donde se asumiron uns compromisos superiores aos que no propio xuicio dixo o Concello que tiña que asumir. Entón, nós o que propoñemos en economía é que se utilicen os recursos públicos, o presuposto do Concello, con un criterio axeitado, que nos está a facer, que se gaste con criterio. Ahora nos estamos atopando con que o Concello de Caldas de Reis lle queda 1 millón de euros de remanente de tesorería e o equipo de goberno
nos traía unha proposta de última hora pola vía dun pleno urxente, sin ningún tipo de consenso con ninguna forza política de oposición, para deixar o orzamento de tesorería a cero prácticamente, quedarían 100.000 euros. Eu non sei se vai vinculado a que non ten ninguna esperanza de seguir gobernando ou se é que simplemente un despilfarro en campaña electoral para ganar votos de última hora ese intento. Nos o que tamén deixamos claro que neste capítulo tamén o queremos indicar é que a nós o tema das comunidades de agua nos preocupa, así o trasladamos ao equipo de goberno, creemos que a vía que está utilizando é absolutamente equivocada. O que queremos é abrir unha liña de axudas específica con un criterio e un baremo transparente para que todas as comunidades de aguas podan optar en igualdade de condicións a esas axudas públicas. Pois a ver que balance fai o candidato do Bloque. A min, simplemente manifestar a miña sorpresa coa proposta do Partido Popular de construir unha piscina pública cando xa temos en Caldas unha piscina municipal, non? Pero, bueno, neste bloque falamos de economía, non? E un dos piares do noso proxecto é que queremos facer de Caldas un concello no que se poida traballar e no que dé gusto vivir. E, efectivamente, para que se poida traballar no concello hai que xerar bolsas de solo industrial, non? E tamén hai que fortalecer o comercio e o turismo. Pero o que é certo é que a hora de xestionar o solo industrial levamos moitísimos anos falando deste tema e en debates anteriores, en campañas electorais anteriores, adicouse unha gran parte do tempo a falar do solo industrial e eu neste mandato que levo sendo concelleiro non vin absolutamente ningún amago sequera de que a Xunta de Galicia, que é xestura ao final, quen ten as competencias en materia de industria na Comunidade Autónoma de Galicia, no noso país, non? De que fose a invertir ni un só euro en desenvolver un polígono industrial en Caldas de Reis. É certamente curioso, temos un concello veciño como Pontecesures, no que Xestur pretende facer ali un polígono industrial entre as casas, e en Caldas de Reis, que temos sitios máis que dabondo para facer un gran polígono industrial, pois Xestur nin amaga con facelo, non? E neste sentido, tamén o Partido Socialista tiña unha ferramenta á súa disposición, que era a Zona Franca, ou a Zona Franca de Vigo, ou tamén a empresa pública SEA, SOS Empresariais do Atlántico, tamén en mans do Partido Socialista, de administracións gobernadas polo PSOE, e non fixeron absolutamente nada ata, como quen di, hai 15 días. E hai 15 días parece que se empeza a mover todo, non? E isto é, evidentemente, porque é unha manobra claramente electoral. E nós pensamos que este tema hai que tratalo coa suficiente seriedade para sacalo do debate puramente político e electoral e tratalo con seriedade e con propostas serias para que poidan ser levadas a cabo. Bueno, e a nosa proposta é os clara, candidatos que do Partido Popular e do Bloque en Nacionalista Galego da cuestión do solo industrial. Eu preguntaballes por un balance da xestión económica municipal. Vostede, como alcalde candidato a reelección, pode facerse considera esa valoración da súa xestión a fronte do Concello en materia económica e tamén se o considera tamén introducir xa a cuestión do solo industrial. Cando queira. Moi ben. Eu estou convencido de que antes ou despois a situación económica do Concello de Caldas vais estudiar nas universidades como un bo exemplo do que se debe facer. Datos de hoxe, a día 8, xa pagadas as nóminas, etc., en existencias de tesorería 4.262.000 euros. Para ser exactos, 253,36. 4 millóns. Que isto que dices tú de que se repartimos antes e non sei que vai quedar a Caixa Valdeira, non. 4.252.263,30. Isto é o que hai hoxe, noso. Deuda cero. Cero. Non lle debemos nada a nadie. E o período medio de pago, 33,42 días. Isto xe dá do interventor, querelo. Está aquí, datos oficiais do interventor. Esta é a situación. A situación máis clara que eu creo que cos datos na man e con documentos non se pode falar. A maiores tamén hai un documento do oral que pedido por min, onde nos concellos de 10.000 habitantes temos a menor presión fiscal. Estamos moi por debaixo da presión fiscal media, en xeral xa o estamos en Galicia con respecto de España, pero en Galicia, con respecto de nos mesmos, na provincia de Pontevedra, Caldas está no perfil baixo. O certo é que levamos 12 anos sin tocar para nada os impostos, 12 anos, 3 legislaturas completas sin tocalo. Bueno, esta é a situación. Esta boa situación económica vai nos permitir trasladar, porque parece que se vai liberalizar a regla de gasto, nos vai permitir, con estes cartos, propoñer para as parroquias
un plan parroquias, exactamente igual que o plan Concello da Diputación, seguindo ese exemplo e con unhas bases semellantes, queríamos con eses cartos facer un plan parroquias para chegar a todos os lados por igual. Pero sorpréndeme moitísimo que fales do campo de fútbol, non pagas proxecto ningún que xa está feito, e hai subvención concedida da Diputación, 600 e pico mil euros para o alrededor do campo, que hoxe xa podemos ben falar de estadio das Corticeiras, que de campo de fútbol das Corticeiras, e así me lo trasladaron no último torneo de Semana Santa, equipos tan importantes como o Celta, o Depor e equipos portugueses da primeira división, non? Exactamente igual pasa que a Carballeira, e iso que comentas da Campo da Torre, e iso está ben, sei que de hecho o proxecto que temos e que, bueno, queres apropiar, non, fixámoslo nós, no proxecto Ágora, está contemplado todo eso sin... Non puiden ver porque está sin facer. Pois, se les parece, seguimos agora co candidato do Partido Popular, seguimos falando de economía, tamén xa introducían cuestións relacionadas coa necesidade de solo industrial no municipio, ten que ver, lóxicamente, coa cuestión do emprego. Temos agora unha nova rolda, así que vai haber tempo para todos. Vamos a ver, en principio, bueno, o da piscina que non entendía o compañero Conega, vou explicar unha piscina para ocio, evidentemente, ao aire libre, para que os veciños poidan disfrutar ao marxen de outras instalacións que poida haber, non? Sobre o tema das Corticeiras, hombre, está ben, é benvido, xa yo dixo moitas veces, benvido sea cando veñan cartos de calquera administración para a dotación deportiva ou calquera outra infraestructura. Nós xa yo felicitamos cando se conseguiu a escola de música. Non nos doen prendas, non facemos como vostede, que depende de onde veñan, usted felicita ou non. É dicir, depende, claro, mire usted o follón que acaba de conseguir por conseguir 1 millón de euros para saneamentos da Xunta de Galicia, en cambio felicítase por 600.000 euros da Diputación para as Corticeiras. Nós por todo, non temos ningún problema, por todo. Ahora, a realidade é que o proxecto deportivo das Corticeiras leva 8 anos usted anunciando. 8 anos, e a día de hoxe nas Corticeiras ainda andan prácticamente con velas, porque ainda non foi quen de poñerlle a iluminación que tiña que poñerlle durante 3 veces que perdeu xa a nova iluminación LED. Esa é a realidade. Cando fala das contas, vostede sempre ven que as contas das vellas. Remito os informes de intervención. O Concello de Caldas non cumple o período medio de pago a proveedores, non cumple o período medio, non cumple, estou dicindo, mire, non interrumpín, pero bueno, non cumple o período medio de pago a proveedores. O Concello de Caldas, bueno, pois será de hoxe, pero hasta ahora todos os que aprobamos non cumplía, todos os que levamos a pleno non cumplían. Eso por un lado, dígalle usted algún proveedor que está esperando, pero bueno, por certo, pero é igual, vostede acudeu a un plan de axuste, vostede era alcalde cando tuvo que ir a un plan de rescate do goberno central, pero vostede tuvo, non me fale da universidade, porque usted vai facer unha cátedra sobre economía, vostede que foi conselleiro de Facenda, mire, tuvemos que ir a un plan de axuste, non tuvemos que ir a un plan de axuste. Non se aprobou a subida dos impostos en ese plan de axuste gracias a que o BNG e o PP e os independentes votaron en contra, senón vostede levaba. E dígalle aos veciños que ten o quinto tipo impositivo do IBE máis alto da provincia, que teñen pouca presión. O quinto. O primeiro Pontevedra, nós somos os quintos, co 0,56. Dígalle vostede aos veciños de Caldas que non ten un tipo positivo elevado. O quinto. Pois seguimos falando de sectores productivos, de economía, de emprego, agora é a quenda de Manuel Fariña. Eu penso que as veciñas e veciños que nos están vendo, cando escoitan falar destas cousas, pois ao mellor non entenden o que están dicindo vostedes, non? Porque efectivamente, vostede presume dun período de pago medio a proveedores de 33 días, vostede di que non cumple, e efectivamente, o período máximo é de 30. Vostede está en 33, non cumple. Pero, de que está presumindo o señor alcalde? Por falar claro, cando un non fai nada, é lóxico que aforre cartos. Se non lle damos servizos aos veciños e veciñas, non gastamos, evidentemente. Se non investimos en saneamentos, non gastamos. Se non investimos en mellorar os servizos públicos, non gastamos. E así é como está Caldas hoxe en día. Se eu penso que os veciños e veciñas prefiren que se gaste, que se fagan cousas, que haxa ideas e que haxa proxectos. E é precisamente o que lle falta a vostede. Non ten ideas, non ten proxectos de futuro. Vai como un polo sen cabeza. En canto aos sectores productivos, nós vemos un grave problema en Caldas, non? Que é precisamente a falta dun goberno que lidere está provocando unha parálise administrativa brutal. Entón, para conseguir unha licencia, unha persoa que quer ir a emprender en Caldas sufre uns retrasos tremendos, absolutamente tremendos. E é imposible emprender nestas circunstancias. Nós pensamos que hai que mellorar a axilidade administrativa, pero para iso é preciso un goberno que lidere, que é o que non temos neste momento, non? Falemos, por exemplo, de empregabilidade dos nosos veciños, o Plan Integrado de Emprego. E isto é un exemplo de libro da falta de liderado do goberno municipal de Caldas.
é un destes servizos que tiñamos en Caldas, dos que os veciños e veciñas de Caldas pagan a maior parte, e se presta en Cuntis. Se presta en Cuntis. É dicir, por que este tipo de servizos se van todos para Cuntis? Porque non é só o Plan Integrado de Emprego. Pois en servizos sociais podemos falar tamén de algúns outros. Pois falaremos de servizos sociais na terceira parte do programa, agora seguimos falando de economía e emprego co candidato socialista. Sí, vamos a ver, non podes facer demagoxia do tema. Non se fai en Caldas por fallecemento dun técnico e se traslada a Cuntis. É a única cuestión. Non se pode, polo plan, pola imposibilidade de repoñer a tasa de reposición cero, e esta é a cuestión. Antes facíase en Caldas. A partir de aí, a mellor solución era convenialo e así o fixamos. Pero fixose sempre en Caldas. A partir de aí, e pola imposibilidade de contratar, non o facemos en Caldas. Eso, eu creo que ademais que o sabes. Eu creo que ademais que o sabes, pero bueno. Certo, de feito, ese técnico do que vostede fala non é neste mandato. Sí, precisamente. E en todo caso, o Concello pode contratar que a principios deste mandato houve oposicións para cubrir, entre outras plazas, unha de conserxe. Non é verdade para esa plaza. Non é verdade para esa plaza. Para esa non, para o resto sí. Pero a maiores teño que decir que en esta, a pesar de non facer nada, tuvemos 3 obradoiros de emprego. 3. Que os solicitamos e puxamos a parte proporcional que nos correspondía poñer, 3. Pero é que os números desminten vos aos dous. En este momento hai máis xente vinculada á Seguridade Social como autónomo ou como asalariado que antes do COVID. É que nunca na historia de Caldas. Entonces, tan mal non. Este dato... A tasa de emprego de Caldas, sabe vostede? Non teño o dato do mes anterior, deste, que ainda baixamos un pouco máis. Non, febreiro subimos, está usted equivocado. Mire, datos do INE. Estou falando de marzo, xa. Deixamos que remate o candidato socialista, que lle queda pouco menos dun minuto. Vou lembrar. Non, pero non é necesario que mos lembres. E contestándoche a ti do millón de euros de Paradela, non é que nos quixera, querémolos e facemos todo o que nos di a Xunta, incluso cos cambios que nos propoñen, incluso aceptando que van a deixar a 3 veciños fora do plan, porque según os criterios Xunta non van a entrar e o vamos pagar nos a maiores, incluso pagando fora de proxecto as conexións ás casas, porque nós cando facemos os saneamentos pagamos para todos igual, e a Xunta non fai os entronques ás casas, co cual de ese convenio, ao final non estaremos falando dun 60-40, estaremos falando dun 50-50, porque a redacción do proxecto será nosa e porque a primeira fase a fixamos enteiramente nós e é o convenio máis ruinoso que firmou o Concello de Caldas, pero firmo porque en calquer caso vamos querer ese millón de euros. Percibimos 1 millón de euros, pero en outros sitios a relación foi 80-20 e debes en realidad moito a túa actividade parlamentaria, porque, claro, ti dis aquí na revista que estás moi orgulloso e que te sintes satisfeito personalmente. Nós tamén entendemos que tens que sentirte satisfeito, non cabe dúda. A situación personal é moito mellor é dicir, o Partido Popular pórtase bastante mellor contigo que co Concello de Caldas, non? Pois parece, agarra un momentiño, candidato un minuto porque quería sí, terá ocasión na seguinte rolda, porque agarra un momentiño, candidato do PP, porque teño que introducir, estamos falando de economía e de emprego, pero corremos o risco de seguir dándolle voltas aos mesmos temas, polo que eu introduzo máis cuestións para poñer a debate, por exemplo, esas medidas a prol da dinamización da economía dos distintos sectores económicos que xeran riqueza no Concello de Caldas, por exemplo, a hostalaría, o comercio, tamén a industria que se poida asentar na localidade. Eu poño esta cuestión sobre a mesa, vostede continúe por onde considere. Mire, primeiro, esa teima xa soltou varias veces, é dicir, non sei onde saca esa teima de que me fai millor a min desde que está diputado que o Concello de Caldas. Non, eu ofrecíme, vostede non me chamou nunca. Non tuvo ninga deferencia de dicirme, faime esta xestión, bótame unha man con este asunto que está trancado. Nunca. Eso é como entende vostede, porque vostede a política entende como enfrentamento, en vez de como colaboración. Entón, que lle vou a facer? En vez de estar vostede orgulloso de que Caldas pode ter un diputado do color político que sexa, e no partido político que sexa, en vez de estar usted está enfadado. Pero eso é habitual, sempre lle pasa. É dicir, claro, é habitual, eso é habitual. Entón, mire, por certo, o tema do saneamento de Paradela veu antes de que tomara posesión como diputado. Antes. Para que non se trabuque, me entende? Antes. Por certo, os entronques ás casas do saneamento, vostede aos veciños de Segada Arriba giroulle a factura.
Non se lle cobraron. Non se lle cobrou. Despois anulounas. Non se lle cobrou. Non se lle cobrou a ninguén. Despois anulounas. Non hai un solo veciño de Caldas. Non hai un solo veciño en Caldas. Despois anulounas, pero vostede giroullas. E ese saneamento non o fixo a Xunta de Galicia, fixo vostede. Fíjese que casualidade. Que casualmente decíades vostedes que non íbamos a facer. Non, dicían, non, que non vai ser. Eu non o interrumpín. Xa saben como é a condición do debate, pero os tempos levos vostede non se preocupe porque tiña o tempo parado. Continúe. Vou explicar, mire, ese saneamento de Segada Arriba, o que lle dixemos foi que no 2015 vostede tirou os tubos na cuneta e 2 meses despois foi nos a recoller, no 15, despois fixo no 19, sí, foi así. No, que esos veciños saben, nós tamén o sabemos. Digo yo onde estaban depositados, pero bueno, mire, vou explicar para falar, mire, o Caldas ten unha tasa de desemprego, cerrou o 2022 cunha tasa de emprego de 12,05%. En febreiro deste 2023 ten un 12,12%, cando toda España está baixando en todos os concellos. Nós estamos subindo do 12,05 ao 12,12. Mire, por exemplo, para que faga unha idea, concellos da provincia de Pontevedra están no 4,81. Un deles, por exemplo, Dozón. Está no 4,81. É un exemplo... Son concellos, non? Como calquera. Silleda sírvelle. Silleda está no 5,5. Sírvelle Silleda, está no 5,5. Que máis concellos quere? Dígame usted, que digo os concellos, pero digo eu que hai. Claro, usted só quere, como fala do top 10, mire, e nós o que vamos a facer é, xa yo digo ahora, por América e Cultura Quente morreron, vostede enterrounos esta legislatura, os dous, Cultura Quente xa había enterrado e agora enterrou por América. Nós vamos a crear un bono cultura para os rapaces para que poidan ir, se queren, a por América gratuitamente os veciños de Caldas hasta 30 anos e se o queren investir en outros temas vinculados á cultura, van a poder investirlos no cine, nas librerías, do noso concello, ademais, que non facemos con vostede, que traballamos cos proveedores de fora do noso concello en vez de traballar cos do noso concello. A ver que propón o BNG para a promoción da economía local. Eu insisto en que temos que facer de Caldas un concello no que se poida traballar. E o certo é que neste momento pois non se pode, non? Os datos son os que son e son impepinables e da mesma forma que vostede o retorce como queira, eu voullos a dar así en bruto, non? Caldas ten aproximadamente uns 3.400 e poucos postos de traballo a disposición dos veciños, pero resulta que temos unha poboación activa de prácticamente 1.000 persoas máis, co cal traballa máis xente de fora. O sea, a xente de Caldas, perdón, ten que irse a outros concellos para traballar. Mentres que o lóxico, pola situación xeográfica que ten Caldas e a importancia histórica que ten o noso concello como capital comarcal, por dicilo de alguna maneira, pois sería ao revés. Sería que xente de outros concellos viñese traballar a Caldas. E, efectivamente, algunha xente ven, pero hai moita máis xente de Caldas que se vai a outros concellos. E estes son os datos que se ven na rúa, non? E os que din o Instituto Nacional de Estadística, que tanto lle gusta a vostede. E para iso o que temos é que desenvolver o solo industrial por un lado, pero tamén potenciar o comercio local, o comercio e o turismo. E como vai a facer o BNG? Pois dunha forma activa. É dicir, o equipo de goberno actual e o Partido Socialista, se por algo se caracteriza, é por deixarse ir, non? Deixarse ir ata que chegue unha proposta pola porta. E nós pensamos que o Concello debe liderar, o Concello debe facer propostas, escoitar a quen veña pola porta, pero facer propostas e tirar para adiante, non? E nese sentido, a nosa proposta, en canto á promoción económica, é clara, non? Pensamos que hai que recuperar a festa do roscón e a do pan de manteca. Hai que poñer en valor os nosos produtos gastronómicos. Todos os concellos, menos Caldas, teñen festas gastronómicas impulsadas polo Concello, e en Caldas non. Hai que agradecerlle ás comisións de festas de Carracedos e de Godos polas festas dos Callos e en San Clemente a do Costillar a Estaca, pero ninguna é de promoción municipal. Pois promoción económica con Juan Manuel Rey. Sí, vamos a ver, eu en calquer caso renuncio a que o modelo a seguirse a Dozón ou Silleda. Dozón moito menos, porque con unha población media de 80 anos dificilmente poden traballar. Efectivamente, o paro aí é pequeno, porque a idade é a que é, non? Eso, vamos, non se ocurre nin o caso a manteca, de ninguna das maneiras.
como promoción económica noso que propoñemos, ademais o tema dos polígonos industriales, que finalmente están desarrollados, non? O PEI das Veigas de Almorzar está enviado ao Ministerio e, a pesar de que ti dis que tarde, eu creo que non, porque nunca antes a zona franca había estado fora da zona de Vigo, nos vamos firmar que a zona franca. E vai haber a posibilidade de desenvolver todo Paradela Carracedo en función dunha xestión do grupo de goberno. A maiores, e tal como tú comentas, efectivamente, temos unha finca de 7 hectáreas, a pesar de que di que non traballamos, nosa. Non habíamos tido nunca antes. Seguramente, se lle sumas a eso a finca de Fenosa, estamos falando de que somos un dos municipios que máis terreno seguramente ten. Son 7 hectáreas por un lado, máis 4 por outro, máis casi unha hectárea do urbano, non? Todo iso é un enriquecemento claro, porque vai poder ter moitos usos. E nos vamos plantear un uso moi concreto, ao marxen de que poderá ter unha recalificación cando se queira, e supondrá capitalización para o Concello. E iso é unha xestión exclusiva do grupo de goberno, pero dunha potencia importante, non? Isto parece así. Tamén quero agradecer que no teu programa parezca que vades abrir as pozas. Bueno, efectivamente, bienvenido ao club, porque durante moito tempo estuvechedes en contra. Agradezcoche que estés en abrilo, porque desde pasado mañán habrá un funcionario con elas abertas para que os veciños que queiran ver que están terminadas e cando chegues e chegas, ao día seguinte vas poder abrirlas. Si queredes tamén que ir os portavoces, establecemos un día e vamos todos a ver como están as pozas que están terminadas, non? A maiores nese ámbito hai un pozo termal novo con unhas características distintas que se mandará a analizar, que está analizado, pero con unhas características realmente interesantes que van a implementar ese servicio. Eso tamén o fixo o grupo de goberno, non apareceu, estaba ali, pero quero dicir que apareceu e vais usar, o cual vai dar un xogo moi importante ao desenvolvemento termal. Home, algo teríamos que ver no desarrollo do camiño cando temos 1.500 e pico camas turísticas oficiales, algo teríamos que ver, non? Porque o que eu recorde, ambos os dous, nas súas proposicións de tempo atrás, falaban dun albergue público. E eu nunca falei de albergue público. Sí, o bloque, e eu nunca falei. Pois precisamente, e a introducir eu a cuestión do turismo, unha parte fundamental tamén da economía local, cuestión do turismo, tamén actividades culturais, actividades deportivas, actividades gastronómicas que, a fin de contas, o que fan é atraer a xente, a público, ata a localidade, mover a economía local, Partido Popular. Vamos a ver, nós sempre recollemos nos nosos programas, están aí paralelos un centro de recepción de peregrinos, e seguimos pensando que fai falta, non nada de albergue, un centro de recepción de peregrinos, un centro de recepción de... Cando eres independiente, centro de recepción de peregrinos. Que albergue público. Centro de recepción de peregrinos, está vostede trabucado. Teno que facer mirar, pero é habitual, isto é habitual, solamente hai que ler, non interpretar como fai vostede, da súa maneira, ler, nada máis que ler, pero bueno. Nos creemos que fai falta un centro de recepción de peregrinos, creemos que fai falta cuidar un patrimonio que nos caeu, afortunadamente, e que outros están peleando para facerse un oco a codazos como é o Camiño, no que non fixemos absolutamente nada por cuidalo, nada, porque a día de hoxe xa me dirá vostede como coida o turismo, se entre outras cousas temos a Asociación de Hosteleiros e ten unha subvención do ano 2022 sin cobrar, xa me dirá usted como cuidamos o turismo, se o cuidamos, se non cuidamos a principal asociación, dificilmente podemos cuidar o turismo, non? Entón, bueno, hai moito traballo por aí por avanzar, é dicir, para iso tamén compartimos o que é a recuperación dos espacios Temos un ponte romano que sigue atravesando vehículos por encima del, está en pleno camiño portugués, é dicir, temos que señalizar mitad dos recorridos, non digo por tráfico habitual, pero que pasan, pois, 10, 12 vehículos diarios, habitualmente. Sí, ainda vin outro día que esta semana, é habitual. É dicir, que nós queremos que ten que estar absolutamente peatonalizado, temos que rehabilitar todo o camino, a Rúa Real, porque está solamente recuperada unha zona, evidentemente, a ver se temos suerte, se fai con un criterio bastante máis razonable do que se fixe a primeira tramo, que sigue tendo problemas gravísimos de pavimento, e problemas gravísimos de cheiros, gravísimos, de primeira consideración, que están aí para ver. Entón, non apostamos, e é unha das riquezas que temos, non? Nos, desgraciadamente, non temos industria, desgraciadamente, falarei no terceiro bloque, temos un problema grave, e iso que o PSOE sí que anunciou bombo platillo, que era o seu plan estrella fai 4 anos, é 0,00, foi o que se fixo, que é o problema da vivenda. Problema grave para a xente que traballa en Caldas e que quere residir en Caldas e non pode residir en Caldas. Estamos baixando en poboación. Cando subíamos, o alcalde decía que era gracias á riqueza que ten o noso pobo. Ahora que baixamos, cala. Di que é un accidente natural que baixemos. Estuvemos por encima do de 1000 e agora estamos en 9600. É dicir, é que non ten explicación. Imos co Manega.
Ben, en tema de turismo, o BNG o que quere é facer de Caldas un concello de referencia. Como falamos do camiño, pois precisamente o que queremos facer é un concello de referencia e non só simplemente un lugar polo que pase o camiño portugués, non? Porque o camiño portugués pasaba por Caldas moitísimo antes de que Juan Manuel chegara á política, evidentemente, o camiño portugués xa pasaba por aí. E non entendo ben en que influiría o número de visitantes a Caldas do camiño portugués se houvese ou non houvese un albergue público. A verdade, penso que serían exactamente os mesmos veciños. Falaríamos de que hai máis camas ou hai menos. E hai camas agora. Cando se propoñía o albergue público é porque non había camas suficientes. Ben, pero para facer un concello de referencia temos que ir máis alá do camiño. Temos que aproveitar a potencia toda que nos dá o volumen importantísimo de visitantes que nos chegan polo camiño para ensinarlle o noso concello, non? E para que despois queiran volver a Caldas, porque é un concello bonito e agradable, no que se poida vivir. E neste sentido, alégrame moito que sacase o tema das pozas da Tafona. Evidentemente, o compromiso do BNG é claro e explícito. Abrir as pozas da Tafona nos 100 primeiros días de goberno. Vostede leva anos e anos e anos coas pozas, agora están rematadas, efectivamente, por eso as podemos abrir, e a única pregunta é, se vai haber un funcionario ali abrindo a porta, pódense usar? Non. Pois entón? Para que as vexades. Para velas, pero nós o que queremos é que a xente as use, e ese é o que nos comprometemos, a que os veciños poidan chegar ali e poidan disfrutar das pozas, cousa que vostede parece que eso se queda a medio gas en simplemente abrir a porta e poñer ali a alguén pois atendendo, non? Pero mencionou antes o candidato do Partido Popular que quería facer unha piscina ao aire libre en Caldas. E nos preguntámonos, que mellor piscina ao aire libre temos que o Umia? O Umia que aínda recordamos. Eu recordo irme a bañar nos Choróns, cando medrei un pouco máis, irme a bañar no Malecón, e o do Malecón igual non se pode decir moito, porque, bueno, os veciños saltábamos de onde non debíamos ás veces, pero detrás do concello había unha praia fluvial ali. Por que non podemos recuperar esa zona? A que estamos agardando en Caldas para recuperar o Umia? A que está agardando a Xunta de Galiza para retirar as especies invasoras? Pois falamos de turismo. Agardando o Concello en poñer en valor todas esas zonas. Nesta parte do debate ten a última palabra o candidato do PSOE. Sí, vamos a ver, eu agradezcoche e insisto no teu programa, que Caldas xa é unha referencia no camiño. Claramente é dos concellos que máis aproveitou o camiño. E cambiaría moito que houbera un albergue público con 300, 400 camas, as que foran, porque non estarían en máis privadas. E así permiteu-nos desenvolver unha serie de hotelitos e de pousadas razonablemente ben, a recuperación da Rúa Real, onde xa hai 2 e nos aledaños outros 2, 4 hoteles, cando era impensable. Todo eso é por non haber tido un albergue público. Está evidente. Diste contradición, pois tamén votando Caldas, que é bonito. Bueno, é bonito. Efectivamente, levo tempo en isto, algo habrei feito. Dame a min a sensación, non? Pero non quería matizar dous datos. O da poboación, que eu, cando medraba, decía, enorgullecíame delo, pero tú decías que eu non tiña nada que ver con eso. Claro, e agora que baixo, dis que teño que ver con eso, e eu podo argumentarse, mira, a pérdida de población de Caldas está vinculada a dous feitos que conocemos todos, e son sobre 300, 400 personas diferentes, exclusivamente a desaparición da empresa Lito. As orquestas tiñan censado un porcentaxe enorme de xente que con esa desaparición baixa. E co COVID tiñamos unha población, se é fácil de comprobar, tiña unha población de estranxeiros radicadas que sumaban tamén, por exemplo, o colectivo de ecuatorianos que chegaron a ser cerca de medio cento, hoxe son 5. Entón, estes dous elementos, si a gráfica conozco. No, busquemos 19 aquí. Estos dous elementos son os que modificaron esas 300 personas que nos faltan. Con respecto ao bono de Por América. Nos, o bono de Por América, xa o fixemos o ano pasado. Non estás inventando nada. E este ano comprometémonos a que os jóvenes, entre unhas determinadas franxas de población, vayan a asistir gratis. Ese bono
Se é unha copia nosa. É unha copia nosa. Nós tamén estamos, e o feito de que por América se establezca a 100 metros da línea municipal, nós só llevemos ventaxas. Bueno, pois, de acordo coa Asociación de Hostelería, que está de acordo. Xa introducía aquí os candidatos do PSOE, do Partido Popular, a cuestión demográfica, da que seguiremos falando logo da publicidade. Tamén falaremos de igualdade, de servizos sociais e de outros moitos asuntos. Vémonos de contado. Última parte deste Contrastes Caldas aquí en Canal Rías Baixas. Imos falar de moitas cousas, comezando por políticas sociais e igualdade. En esta parte do programa arrancamos coas propostas do Bloque Nacionalista Galego. Ben, en materia de servicios sociais, este último mandato é absolutamente desastroso, non? Temos, a día de hoxe, máis de 40 familias agardando polo servizo de axuda no fogar, non? Coa dependencia concedida pola Xunta de Galiza e o Concello sin mandarlle o persoal que teñen recoñecido pola Xunta. Por outra parte, a escola infantil é absolutamente insuficiente, queda pequena, quedan nenos fora, e nós pensamos que é un servizo fundamental para fixar poboación en Caldas. Cunha escola infantil potente, as familias con rapaces virán con maior facilidade, non? E con respecto á escola infantil, hai algo moi claro. O Partido Socialista non confía na escola infantil, nin a ten entre as súas prioridades. De feito, pasou unha cousa que nos chegou neste mandato con un novo regulamento para a escola infantil, que evidentemente tiveron que retirar do pleno porque pretendían que o Concello da Guarda ou o Concello de Ribeira decidisen sobre a admisión dos alumnos da escola infantil. Algo absolutamente impensable. A nosa proposta en canto á escola infantil é, por un lado, ampliar a escola infantil e, en segundo lugar, transferirlle á Xunta de Galiza para que se integre na rede de escolas infantís da Galiña Azul, porque a educación é unha competencia da Xunta de Galiza e ten que asumir as súas competencias a Xunta. Pero, por outra banda, outro dos estandartes de anos anteriores, o Partido Socialista presumía do fogar do maior. Nós pensamos que queda pequeno e, ademais, ten un acceso que non se adecúa para nada ás necesidades dos nosos maiores. A nosa proposta é levar este fogar do maior ao entorno da Plazuela nunha ubicación moitísimo máis ampla e que sea moito máis accesible. E, por outro lado, construir un centro de día en Caldas. Precisamos un centro de día. É absolutamente vergonzoso que a día de hoxe os nosos maiores teñan que desplazarse a outros concellos porque un concello como Caldas non ten aínda a día de hoxe un centro de día. Pois facemos balance destes últimos 4 anos, escoitamos tamén propostas, agora co candidato do Partido Socialista falamos de benestar e igualdade. Eu quero señalar en principio que estou moi satisfeito, pero que moi satisfeito de todos os servicios municipales. Obviamente, todos teñen marxen de mellora, pero partindo xa de un certo nivel, porque a min gustaríame saber cal é o problema que a Escola de Música está funcionando perfectamente e además estamos asistindo moi orgullosos aos concertos que nos dá a banda todos os domingos e que dá gusto presumir de eso. Estamos moi satisfeitos de como funciona a Biblioteca Municipal, servida ademais por dúas técnicas de nivel. Con respecto á escola infantil, sorpréndeme a actitude, porque o único que recibo son felicitacións do funcionamento. Nadie, ningún veciño se me ten queixado por ese motivo. Efectivamente, hai que ir á ampliación, efectivamente, hai que ir á ampliación e é un sinal fundamental de que se está facendo ben. Eu recordo que os únicos reproches que recibo de vos, tanto da escola infantil como da piscina, é que hai que cubrir o déficit. Este grupo de goberno seguirá cubrindo o déficit dese servicio e de outros gustosamente para que todo o mundo poida acceder en términos... Levan máis de 10 anos sin contrato. Levan máis de 10 anos sin contrato. Estou aclarando que eu estou moi satisfeito deste funcionamento e vámoslo a mellorar. Seguro que vamos a mellorar sin depender da Xunta, entre outras cousas, porque eu quero seguir contando cos profesionales que ali traballan e que hasta ahora tamén o teñen feito. Entonces, estamos satisfeitos deso e de cubrir os déficits que isto provoca. Hai outro tema, o Servicio Municipal de Aguas, que era parte do compromiso. O ano pasado, ca sequía, que un veía na prensa que tal pueblo cortaba, que outro... Caldas non tuvo que facer ningún corte no servicio de agua. Non o tuvo que facer.
de acordo? E hubo momentos nos que se duplicaba ou se triplicaba a población, afortunadamente, e eu vin, por outros lados, que esta agua non chegaba en algúns povos a todos os fogares, ou que había cortes, non? E todo isto é a cuestión. En servicios a maiores, sí que a ubicación é mellorable, non cabe ninguna dúda que a ubicación é mellorable, estamos ben valorando a posibilidade de un traslado, non a esa zona, pero estamos valorando a posibilidade de un traslado a esa zona, e hubo algún outro intento que se lastrou por cuestións nas que non quero entrar hoxe, senón o debate iría por camiños bastante farragosos, pero con respecto ao centro de día, nós temos unha proposta alternativa que entendemos que a mellor está funcionando. Está funcionando neste momento ensaiar na súa parroquia un centro e nós queremos darlle unha segunda vida a todos os centros das comunidades de montes, transformarlos en microcentros de día. Pois co Partido Popular continuamos agora falando de benestar e igualdade. Imos con Fernando Pérez. Eu quería facer simplemente dous matices, evidentemente, do capítulo anterior, porque non quero que quede no tinteiro. Concellos con ríos e piscinas para ocio, non che vou contar cantas son, casi todas. O sea, con ríos e con piscinas. Eso non ten tal. Eso por facer un matiz. Nós queremos recuperar o río, pero tamén queremos ter unha piscina. Eso, por un lado. Sobre todo, o que me acaba de sorprender polo alcalde, que foi, como digo antes, concelleiro de Facenda, que nos diga que a causa da baixada en picada da caída, por certo, da demografía no noso pobo é por unha empresa, é pola COVID. Curiosamente, cando resulta que no 19 o Concello tiñamos 9.700 e no 20 9.775, o sea, incrementamos nos anos 19-20. Cando caímos foi este 22, perdón. É dicir, isto é estar fora da realidade. Sabe cal é o problema? Que vostede tampouco menciona, e vai neste capítulo. Sabe cal é a realidade? Que vostede non quere falar da vivenda, que o levaba no seu programa electoral. Vostede non quere falar da vivenda. A realidade é que o vimos todos os días é que a xente que traballa no noso pobo ten que irse a vivir fora. Vamos convertirnos nun concello de dormitorio. É dicir, dormitorio me refiero solamente de huéspedes, de turistas. Non vamos a poder vivir, non vai haber familias en Caldas se non solucionamos o problema da vivenda. E deso non menciona, porque era o seu proxecto estrella fai 4 anos, igual que a recuperación da fábrica da luz en Sejade, e agora tampouco vou mencionala neste ano, o Mitia por completo. É dicir, claro, é que esos proxectos estrella van variando continuamente. Mire, en Caldas temos 145 nenos de 0 a 3 anos, 145, e hai 39 na nosa escola infantil. O sea, é un 27% da ratio de atención pública á infancia no noso concello. Ten que facelo mirar, un 27. E me di vostede, eu non digo do funcionamento, me di vostede que non hai queixas, pero se houve 2 familias que quixeron deixar fora e tuveramos que facer un procedimento extraordinario porque nos iban a recurrir. E hai moitísimas familias de Caldas que teñen os nenos na escola de Portas, por un problema de accesibilidade. Bueno, eso comparto completamente o que di o compañero do BNG no sentido da axuda no fogar. 53 personas están disfrutando do SAF en este momento en Caldas, pero hai 49 sin atender. Eso é un 52% da ratio de atención, nada máis. Somos dos concellos que temos un ratio máis baixo con moita diferencia. Por certo, tanto na gardería como no SAF, coberturas que está dando en este momento a Xunta de Galicia, que é coste cero para as familias. E máis, no SAF, a Xunta ten un precio ahora establecido superior ao que estamos pagando no Concello de Caldas a empresa concesionaria, que tampouco quere facer mirar. Pero bueno, por último, nós queremos cuidar as nosas persoas con mobilidade reducida. Temos un déficit importante de accesibilidade en moitas partes do noso casco urbano, incluso de aparcamento, de estacionamento. Queremos habilitar e integrarnos no programa Xantar na Casa, porque hai moita xente que ten problemas para poder habilitar a comida diaria e Caldas non está dentro do programa de Xantar na Casa. Queremos que se incluya nese proxecto. Queremos, evidentemente, colaborar cas comunidades de montes e nos gustaría en este capítulo, porque no minuto final non vamos a poder, que tamén se fale un pouco dos compromisos que van a pasar despois das eleccións de 28 de maio, porque nos interesa a todos saber se hai algunha política de pactos ou non vai haber política de pactos. Pois damos unha segunda volta aos candidatos, seguimos falando se queren de benestar e de igualdade. Xa se introduciu a seguinte cuestión, a cuestión da demografía, que tamén xa vimos arrastrando do segundo bloque temático, así que é a quenda de novo do BNG. Ben, para asentar poboación en Caldas, o que temos que facer é un concello no que se poida traballar, e iso xa o debatimos en bloques anteriores, e no que dé a gusto vivir. E para que dé a gusto vivir, as familias que fan aumentar a poboación, as familias con nenos, o que precisan son instalacións axeitadas. E a nosa gardería, efectivamente, a nosa escola infantil non ten o número de prazas adecuado. Precisamos unha escola infantil con máis prazas, máis ampla. E iso é o noso compromiso, ampliar o número de plazas de escola infantil. Pero que os rapaces, no seu tempo de lecer, precisan espazos nos que xogar. E en Caldas non temos espazos para xogar. Os parques infantís están prácticamente en ruínas. O noso rural
non ten parques infantís en condicións para as veciñas e veciños máis miúdos. E no caso do casco urbano, só hai que ir pola Plazuela. Na Plazuela temos un parque no que xa houve que ir retirando elementos polo seu mal estado. O Parque do Xardín está como está, non fai falta que lle diga agora que está francamente mellorable. Hai que facer mirar ese parque. E no Parque da Tafona xa houve que retirar os elementos do Parque Biosaludable porque o mantemento non se fixera nunca. Entón, estaban en ruínas. E os elementos dos rapaces, pois o mantemento tampouco se lle está facendo. Están ben, porque aínda é relativamente novo, pero o mantemento brilla pola súa ausencia, non? Pero nós queremos facer instalacións mellores para os rapaces. Por exemplo, no entorno da Tafona, o que pretendemos facer é unha zona de skate park, de deportes urbanos, de pump track, un parque de calisteina tamén, para que poidan, cando xa son máis maiores, ter tamén espazos nos que xogar e que as familias vexan Caldas como un sitio atractivo para eles, non? Con respecto á piscina, eu evidentemente entendo que o candidato do Partido Popular pois nos veña agora dicindo que hai máis concellos con ríos e con piscinas, pero evidentemente xa quixeran outros concellos ter o Umia, xa quixeran outros concellos ter o río que nós tiñamos, e evidentemente non o temos neste momento. Ben, con respecto do tema da población, esos datos non di nada, porque esos son fruto de altas e baixas, sabes? O diferencial é que haya habido máis altas, todas as baixas están vinculadas ao que eu che dixe. Ese dato para nada contradí, senón que, ao contrario, reafirma o que che digo, mellora o sistema de recollida de datos, porque o tes bastante deteriorado, e outra cuestión, con respecto do IBI, é outro dato que debes contrastar. O IBI, con ese 0,56, o único problema que hai é que se aplica a unha ponencia de valores moi baixa. Entonces, somos os últimos, porque somos os 5 primeiros, pero somos os últimos que non revisamos a ponencia de valores. Entonces, non é o mismo aplicarlle 0,56 a 1.000 que a 5.000. Esa é a cuestión. Ti sabes perfectamente, ti xa máis sabes que estando eu aquí, esa non che iba a colar. Eu non sei por que o intentas, porque tens boa voluntad, pero esa non vas a colar. Pregunta se estou, se non estou, digo, pero estando eu, é lo complicado, porque o tema vai por aí. Sabes ti, 0,56 sobre 1.000 non é o mismo que 0,56 sobre 5.000. De que data de ponencia de valores que temos en Caldas? Do tempo dos romanos. Do tempo dos romanos, aproximadamente. Desde aquela non se modificou. Desde o tempo dos romanos. Quero dicir que, en calquer caso, sí que temos, e tamén forma parte do siguiente bloque, a fortuna de ter unhas relacións óptimas coas AMPAs. As AMPAs e os clubes de fútbol e a Asociación de Hostelería, porque comentaba antes, pero é que a Asociación de Hostelería está de acordo na ubicación de Por América e no plantexamento do Concello, e así non lo teñen trasladado, e eu son de esa opinión. O sea, que fostes vos o promotor de leválo para Porto. Sí, vamos a ver, e agora si o promotor, que efectivamente é un promotor privado... Non digo se puxastes vos o tema de leválo para Porto, porque se interesa, se está a Asociación de Hostelería interesada... Non yo propuxemos, unha vez que o plantexou, podíamos buscar outra alternativa ou retirar o apoio, e non o vamos a retirar. Vamos a ver. Temos que ir co Partido Popular. Pero non me interrumpas logo. Temos que ir co Partido Popular. Xa saben que está todo controlado, xa saben que é cuestión de... porque antes decía que eu interrumpía, pero é cuestión de tempos, a dúbida ofende, está todo controlado. Non sei que quixo decir con este enredo das baixas, de altas, de non sei que. Mire, por certo, da poboación, este é un dato, é dicir, no 2022 temos 9.678 habitantes. Isto non é dato de altas, baixas, non me enrede. 9.678 habitantes, cando estuvemos por encima de 10.000. E isto, mire, a última caída, a máis grande, é a do 22. A do 22 é máis grande. Estou te explicando. E sabe por qué? Porque hai un problema de vivenda. Non busques causas alleas. Non busque COVID que está para atrás. Estamos no 22, o COVID foi no 19-20. Vostede está moi desautorizado. Mire, se lle boto a responsabilidade de que a caída da poboación significa algo, é o que primeiro que se colgou a medalla foi vostede. Entón, nós aplicamos o seu código, vostede na prensa, cando pasamos por encima de 10.000, non, vostede foi o que vinculou calidade de vida en Caldas á poboación. Mire, eso para empezar. Estamos totalmente de acordo co tema dos parques infantís, absolutamente de acordo con eso. Que hai un déficit brutal, non teñen os rapaces onde xogar, en xeral, a practicar ningún deporte, non é solamente xogar, practicar ningún deporte. Entonces, por último, o que quería indicar é que, bueno, como vai nos quedar un minuto,
é dicir, vostede o problema que ten, alcalde, é que ten que escoitar, este candidato neste momento, ten que escoitar a xente que está ao seu carón. Pero ya non digo nos escoita a nós, que nunca nos escoita, nin respeta as decisións que se adoptan en pleno maioría. Eso xa é habitual. Pero polo menos escoita o seu equipo de goberno, porque ao final o que lle pode pasar é que de 6 concelleiros que teñen ahora, 3 se queiran marchar. É dicir, é que poden pasar estas cousas, claro, cando non escoita os seus, cando está usted montado nesa dinámica que o sol gira en torno ao seu carón, entonces pasan estas cousas. É dicir, vostede ten que escoitar, porque ao mellor en este momento, ese 1,5 millón que leva nese proxecto de pozas que vostede di que vai abrir con un señor para que podamos ver, compartimos tamén a posición do BNG, é dicir, queremos ver o plan de explotación, como se vai explotar, quen vai traballar, canto vai cobrarse, todo eso que non o coñecemos. Obviamente. Claro, pois perfectamente. Pero bueno, queremos saber, porque sabemos a ciencia certa que vostede vai ter problemas evidentemente ca agua termal porque fixo unha captación na Arqueta absolutamente regular. Pero a ti quen che dixo que fixen eu? No, digo eu porque sei operario municipal que o fixo e non creo que o fixera sin as súas instruccións. Primeiro, para aclarar este punto que me interesa moito, nin o fixen eu, nin ningún operario municipal. Que non, home. Que nin o fixen eu, nin ningún aclarado queda porque o tempo continúa correndo. Mañá mande parala. Vayan rematando porque o tempo continúa correndo. Teño que seguir introducindo máis asuntos que tamén van a debate nesta noite. Falamos de cuestións medioambientais, da transición ecolóxica, de eficiencia enerxética, asuntos tamén de interese para todos os veciños e veciñas de Caldas. Imos co candidato do bloque. O que parece que queda claro é que os concellos do redor gobernados polo BNG suben en poboación, mentres que Caldas baixa. Iso, digo eu, que tamén algo terá que ver, e digo eu tamén que será porque o modelo do BNG funciona ali onde se aplica, non? Con respecto á transición ecolóxica, nós temos propostas realmente innovadoras e para poñer un pouco en valor tamén o noso rural, non? Porque temos un rural totalmente desaproveitado e deixamos antes pasar o tema dos sectores productivos para reivindicar un pouco as parcelarias, pero e elementos como a produción de albariño, que é algo que lle poderíamos sacar moitísimo proveito e nos serviría tamén para fixar poboación en Caldas. Pero bueno, como estamos noutro bloque, en canto á transición ecolóxica, Caldas ten moitísimas hectáreas forestais, de produción forestal. E nós o que propoñemos é aplicar e darlle valor a esta produción forestal, máis aló da produción para pasta de papel, para eucalipto e o pino, que xa vemos que os prezos non deixan de baixar. E o que propoñemos é unha rede municipal de calor, non? En que consiste unha rede municipal de calor? Pois hai máquinas moi económicas e con procesos sinxelos que producen pellets a través da biomasa forestal. Estes pellets, producidos no noso rural, podemos aplicalos para darlle calor tanto ás instalacións municipais como as instalacións particulares dos veciños e veciñas. Temos un recurso no noso monte absolutamente espectacular que pode servirnos para quentar todo Caldas. E é o que propoñemos dentro do BNG. Por outro lado, pensamos que é o momento de apostar polas comunidades enerxéticas. As comunidades enerxéticas, agrupacións de propietarios para instalar placas solares e poder beneficiarse de importantes rebaixas na tarifa da luz nun momento no que está o prezo da luz como está, non? E, seguindo este fío, tamén propoñemos a bonificación das taxas municipais para a instalación de placas solares, de paneis solares. É un elemento que está en boga neste momento, que produce importantes aforros na tarifa eléctrica dos nosos veciños e veciñas, e pensamos que isto debe de ser facilitado e potenciado tamén pola administración municipal. Propostas do bloque, a ver que di o candidato a reelección. Ben, cando decías que todos os concellos gobernados polo bloque medran, non te refires a Allariz? Sí, 50 veciños máis cada ano. Bueno, sí, fai analítica desde o principio. Pode buscalo calquera veciño. Desde o principio do tempo. Población, 50 veciños máis por ano. Con respecto do descenso continuado que veu tendo durante moitísimo tempo. Dende que goberno BNG só sube. E todo o volumen de negocio de Allariz colle na nosa calle real. Dende que goberno BNG, a poboación de Allariz non deixa de subir. Por exemplo, non interromper, Manuel. Isto non é o pleno municipal, que aí tes máis práctica de facelo, pero esta é a cuestión. Se alguén perdeu, e a cuestión demográfica, parece dar a sensación de que a única baixa en Caldas non.
a baixa é sistemática en todo Galicia e os temas demográficos son competencia autonómica, claramente. Estamos de acordo en casi todo o que comentas da enerxía, con dúas particularidades. A bonificación, ademais das placas solares individuais, tamén queremos facer e estamos traballando nunha nova normativa para os automóviles eléctricos, pois para facilitar tamén a transición ecolóxica e todas estas cuestións. Pero sí queremos desarrollar esta finca que acabo de comentar de Rabexe, desarrollar unha comunidade enerxética con presencia pública, que estamos intentando contratar con administracións, pero tamén con algún inversor privado para facer un elemento potente en algunha desas partes hectáreas de Ampareso e para algunha cousa máis que iremos desvelando. E sorpréndeme moito que non hayamos tocado o tema do río. O río é un tema capital e que parece que quedou fora do debate aquí, pois sin demasiada necesidade. Eu creo que o abandono dos ríos, que é competencia autonómica, ten algo que ver coa Xunta de Galicia, e tan ecologista como eres, que non hayas tido ninguna referencia, pois ao mellor fala de outra historia. Nos, no río, ademais de haber comprado a finca de Segade, que, por certo, tamén levas no programa e valoras positivamente, benvido ao club, porque estás aceptando que moitas das cousas que nos facemos che valen para elaborar o teu programa, pois compramos esa finca. Pero é que é moi complicado que desde Segade hasta o remate do municipio haxa un só metro cuadrado onde non hayamos intervido sobre a ribeira do río. A ribeira do río. E agora este exemplo reciente do árbol este que estaba ali, que ven arrastrado desde sabe Dios donde, e claro, morre no casco urbano. Entonces parece que nos compete a nós quitalo. Non houve ninguna sola intervención como diputado autonómico sobre o estado do río e debería explicarlo. Pois seguimos unha sola intervención parlamentaria. Vostede está absolutamente equivocado. Vostede non sabe as miñas intervencións por onde van e como van. Vostede parlamentarias non pode, no, parlamentarias son públicas. Fixen unha intervención sobre un tema de Caldas concreto. E está satisfeito? Sí, claro que sí, porque o centro de saúde está encamiñado. É dicir, cando vostede remate o papeleo, evidentemente. Está rematado. No, a finca non a ten segregada todavía. Vamos a levarla a pleno varias veces, pero bueno. Non perda a ocasión de falar dos asuntos que nos competen nesta parte do programa. El fala das interrupcións, mire, non teño ningún problema a falar do río. Mire, nos vamos a pelear polo río desde, e xa lo mencionei antes, fun o único que falei da recuperación do río aquí, dos Choróns e do Malecón, e do río en xeral. Non temos ningún problema. A Xunta de Galicia vai a intervir, porque así o pedimos e se vai a facer sobre a eliminación de Geria Densa, como se fixo unha actuación sola, vais a intervir, non se preocupe, está seca a tramitación, xa o anuncio, non se preocupe, está simplemente pendiente dunha autorización administrativa de Aguas de Galicia para poder facer a actuación, e teñen que someterse ao período que lle marca de patrimonio natural. Pero mire, é que o río, cando unha persona ten responsabilidade dun tramo, ten unha responsabilidade dun tramo, dá igual que para o meneiro aquí ou que non para o meneiro aquí, vostede ten a responsabilidade dese tramo, vostede, o Concello, o que lle toque estar en cada momento. O que si non pode dicir é que vostede está moi preocupado cando vostede corta un ameneiro que está trancado, que é o famoso ameneiro, hai outro na ponte, pero está un atascado na churrera, e deixa rodales no río. Claro. Iso é un comportamento... É que non hai maneira de retiralo, cos medios municipales. Non hai maneira de retiralo. A mí eu estaba obligado a poder... Pero se non foron operarios municipales, se foi unha empresa a facer o corte. Pero claro. Pois contrate a retirada dos rodales, home. Termina que che contesto. É dicir, elimínase o que non pode abandonalos no río, río abaixo. E vostede preocupalle o río Umia? Sí, preocupalle moito. E logo porque está aquela arqueta no Camiño Real aberta no tramo urbano do río Umia, vertindo fecales directamente no río, que estuvo Aguas de Galicia e que abriu un expediente infractor. Por que vostede non tapa esa arqueta que está vertendo fecales ao río Umia? Preocupalle o río, preocupalle de piquillo. Esa é a realidade. Nós creemos que temos que fomentar as fotovoltaicas, creemos que temos que ir a un volumen de reducción de tráfico no casco urbán, que é unha medida para reducir a transición ecolóxica. Para iso, evidentemente, é fundamental desbloquear a variante oeste, é unha ronda urbana que necesitamos no casco urbán, e, por suposto, tamén creemos que debemos axudar co imposto municipal de circulación os vehículos que teñan carácter eléctrico. Pois ainda nos queda falar de participación cidadá e transparencia. Vai ser, xa advirte, unha rolda un chisquiño máis breve, iso de un minutiño por cada un dos candidatos, e a quenda do BNG. Eu, en canto a participación cidadá, a proposta do BNG, penso que non hai maior participación cidadá que contar con un alcalde que pasee e que estea accesible aos veciños e veciñas. Actualmente iso non pasa,
e así está o pobo como está. Pero como estamos no bloque de servicios sociais, eu non quería deixar pasar por alto o principal servicio social que lle afecta todos os días aos nosos veciños e veciñas, que é a situación da sanidade pública. Tivemos un mandato moi intenso con relación á sanidade pública, un mandato que comezou co recorte de doutores do PAC no plan funcional do Centro de Saúde de Caldas e que remata tendo un PAC absolutamente desmantelado. Porque, male o que poida dicir agora o candidato ao Partido Popular, que habitualmente agárrase a un clavo ardendo con tal de xustificar o injustificable, a situación que viven as veciñas e veciños de Caldas no PAC e no Centro de Saúde é un absoluto caos. Pois participación cidadá e transparencia co candidato do Partido Socialista. Eu vou dedicar pouco tempo aí porque os AMPAs, os clubes, as asociacións e os veciños saben da miña accesibilidade e a máis de que temos reunións a cotío e, polo tanto, eso non me vai a perder un tempo. Quero explicarlle co tema do Sergas. Por iso falaba antes de que non haya tido ninguna intervención parlamentaria sobre o río. Tuvo unha intervención parlamentaria solo, de 3 en todo o ano, tuvo 3 intervencións parlamentarias. Por exemplo, tú eches un predecesor no pobo que tuvo no mesmo período de tempo e tamén do Partido Popular multiplica a túa intervención por 500.000. Pero por eso teño no meu equipo. Sí, é que por eso forma parte da miña candidatura. Por eso, por a súa capacidade. Metido a calzador. A calzador, por que? Metido a calzador, obligado. Pero, mire, metido a calzador. 30 segundos para o PSOE e imos co... É que me fixo antes unha alusión sobre os 3 membros do grupo de goberno, é que o partido está nun proceso de transformación e eu puxen o cargo a disposición do secretario xeral e da executiva. Decidiron ir a unha renovación e así se vai. Non, a min, terás que explicar ti por que deixache a 11 independientes atrás e te cambiache de bando. O sea, eu perdería eses tres, bueno, que estaban, bueno, o tema iba por outro lado, pero tú tens que explicar por que cambiache, non só a 3, cambiache de equipo. E algúns deles dinme por que no Parlamento nunca fixache ninguna pregunta sobre o río, se é por algún problema de mala conciencia, porque un cree usache o río como plataforma personal. E transparencia co Partido Popular. Aquí o único que non usou o partido como plataforma personal parece que foi vostede, que lembrolle que recolleu firmas para presentarse como independente cando non deixaban presentar. Non me fale vostede, non me fale, sí, bueno, sí que recolleron. Partido Popular, veña, xa non temos tempo para máis. Por estar imputado. Por estar imputado, pero mire, non se preocupe, a diferencia que hai precisamente que nos integramos xente de valía, vostede marcha de xente. Esa é a enorme diferencia. Esa é a enorme diferencia, e ademais cunha carta á prensa públicamente, é que a disensión está evidente, e é por lo que lle estou comentando, pero bueno, non lle guste a escoitalo, pero bueno, mire, por certo, tamén lle quero aclarar que xa o dixen algunha vez, para que quede claro, porque vostede como solta estes bulos, mire, eu son diputado autonómico con dedicación parcial, porque teño unha empresa que teño que defendera. Vale, non é habitual, xa sei que non é habitual, No, claro, por eso digo que a miña dedicación é parcial. Por eso lle digo, se Dios quere, se Dios quere o 29 de maio será nula. O 29 será nula, se Dios quere. Por eso lle digo, pero mire, eu creo que vai ser dunha maneira ou doutra. Pode ser, sí, pode ser. Se vai ben e se vai mal. Desde logo o que está claro é que no noso partido tuvemos 2 diputados autonómicos. En Caldas non tuvo ninguna representación. Ata aquí chegamos porque xa se completou as quendas de intervencións de todos os candidatos, os 3 candidatos do Concello de Caldas, así que imos xa coa rolda final, o derradeiro minuto, a derradeira mensaxe de cada un dos 3 candidatos que esta noite participan neste debate de Caldas. Xa saben os candidatos que se trata dunha mensaxe limpa, dunha mensaxe en positivo, sen críticas ou acusacións a calquera dos outros candidatos ou formacións que concorren a estas eleccións. Imos, en primeiro lugar, co candidato do Bloque Nacionalista Galego, 60 segundos, aquela cámara. Ao igual que ti, estou convencido de que Caldas merece máis, pois o noso Concello conta con historia, patrimonio, recursos naturais, unha situación xeográfica privilexiada e uns veciños e veciñas absolutamente excepcionais. Pero hai algo que nos falta, que é un alcalde e un equipo de goberno que lideren, que poñan o mellor de si mesmos para construir a Caldas que ti e os teus merecedes. Caldas debe deixar atrás os lastres do pasado e abrazar con gañas e ilusión o futuro. No BNG contamos con un gran proxecto de futuro para construir a Caldas que ti e os teus merecedes e desexades, porque co teu apoio é posible.
Grazas, señor Fariña. Imos co minuto final do candidato do Partido Popular, 60 segundos, aquela Cámara. Bueno, nós presentamos o mellor equipo posible para liderar un proxecto de cambio, un proxecto innovador. É o momento, queremos, para ese cambio. Levamos un tempo perdido que temos que recuperar e iso nos obriga a ir todavía máis rápido e ser máis exixentes. Temos un equipo de traballo importante, con xente preparada, xente cualificada. Queremos facer un cambio con sentidiño, un cambio, non queremos facer ningún tipo de brusquedades ni romper co pasado. O que queremos facer é outra forma de gobernar totalmente distinta e en ese camiño vamos a andar. Nós o que esperamos é contar co apoio dos veciños no noso proxecto e que todos eles o poidan comprobar en breve para ver un antes e un despois no noso pobo. Por eso creemos que é o momento e por eso creemos que necesitamos o apoio de todos os veciños para facer e implementar ese cambio con sentidiño. Grazas, señor Pérez. Pois imos co minuto final do candidato á reelección polo Partido Socialista, 60 segundos, aquela Cámara. Hai momentos nas vidas das persoas e nas vidas das vilas que se hai que iniciar un novo rumbo. Cando se alcanzan todos os objetivos, o lóxico é intentar outros logros. Chámase un punto de inflexión e eu creo que é o momento no que estamos no noso pobo. Eu, tal e como explicitei ao largo do debate, quero ofertar novos rumbos, novos camiños con máis termalismo, máis camiño, o remate do Instituto e do Centro Médico, máis políticas sociales, máis política parroquial, aproveitamento de fondos Next Generation e dos fondos Ágora. Eu conto con todos vós sabedes que podedes contar comigo, porque eu estou aquí no lugar de sempre e ca mesma xente. Grazas, señor Rei. Pois así poñamos o punto final a este contrastes que dedicamos ao Concello de Caldas. Grazas aos tres candidatos por acudir a esta chamada de Canal Rías Baixas para participar neste programa e sorte o vindeiro 28 de maio. Marchamos, pero antes lembrolles as vindeiras citas que temos aquí xa programadas en Canal Rías Baixas. Mañá martes é a quenda do Contrastes Vilanova. Vai ser unha entrevista coa candidata do BNG, porque nin o candidato do PP, nin a candidata do PSOE, nin o candidato de Renova Vilanova aceptaron participar no debate que propoñíamos en igualdade de condicións como no resto de concellos da nosa contorna, así que vai ser unha entrevista coa candidata do BNG ante a ausencia dos outros tres candidatos. O día seguinte, Contrastes o Grove, e o 11 de maio marchamos cara ao Barbanza co Contrastes de Rianxo. Xa saben que todos estes espazos electorais están disponibles na nosa canle de YouTube. Graciñas, moi boa noite.